Hola, eu son Ismael. Impresionounos moito que en Alemaña haxa xente que quera aprender galego. Por que queredes aprender a nosa lingua? Por certo, é moi difícil para vós. Que vos gusta máis? Entendelo, falalo ou escribilo? Hola Ismael, son Anne-Katrin, estudo galego porque me gusta moito a lingua, tamén as outras linguas románicas como o catalán, español, italiano e portugués. Então, gostame moito poder entender e ler a lingua para ter acesso á cultura e á literatura famosa ou nova dos galegos. Mas custa-me muito escrever e falar. Olá Ismael, eu sou Daniel e quero aprender galego porque é uma língua preciosa, igual que o país, e a gente é moi amável tamén. Como estudo tamén castelán e catalán, para min aprender galego é bastante fácil. Só a veces custa-me máis entendelo porque a xente fala bastante rápido. Hola Ismael, vou contestar a tua pregunta. Eu queria aprender galego porque me apetecía no momento de empezar a estudar aquí na Universidade de Leipzig. E queria aprender outra lingua aparte do castelán, do italiano e do inglés. E, ademais, porque galego é unha lingua menos conhecida aquí na Alemanha. E creo que non foi moi difícil para min porque xa sei algunhas linguas romances, pero sí que me custa máis entender e falar o galego e, sobre todo, entender as persoas máis bellas. Pero sí, cando estive en Galicia, entendí bastante ben. Hola, Ismael. O meu nome é Petra. Quero aprender galego porque gustan moito as linguas romances en xeral. Já aprendi castelán, então para mim tamén unha cousa moi interesante en canto a historia o feito de relacións quizás tamén políticas, etc. Para mim, a coisa mais difícil é falar e escrever, e depois as coisas mais passivas, como ler e escutar, são mais, muito mais fáceis. Também graças ao castelhano e também às línguas que sei sou falar, como italiano e francês. Ola, o meu nome é Fran. Teño curiosidade por saber se en Alemanha a xente coñece algo de Galicia. Algún de vos estivo xa aquí? Ola, Fran. O meu nome é Anne-Katrin e iso é a Sara Elizabeth. Ela non conhece moito de Galicia, mas eu sei que hai o Xacobeo, porque a miña nai está moi interesada de facelo. Sei que era unha lingua moito importante no tempo dos trovadores e que é unha lingua románica interesante. Hola Fran, son Daniel, estudo galego no segundo curso aquí en Alemanha, Leipzig. Sí, podo dicir que se coñece Galicia polo Camiño de Santiago e pola Catedral en Santiago e tamén nas novas, a veces nos veráns, aparece Galicia polos incendios. Fun dúas veces a Santiago e tamén visitei a Coruña, Ourense e Vigo, e un pouco do campo e todo gustoume moito. É un país precioso. Hola, rapaces, eu son Nadine. Estudo traducción aquí na Universidade de Leipzig. E son de Nuremberg. Vou contestar a primeira pregunta de Fran. Eu non sabía moito de Galicia antes de empezar a estudar galego, pero a partir de estudar galego
aprendín moito máis, pero sí que sabía as cousas máis obvias, como o Camiño de Santiago ou algúns pratos típicos de Galicia. E estive en Galicia o ano pasado para facer o curso de verano. Hola, Fran, o meu nome é Petra. Pola tua pregunta, lamentablemente, ainda non estive en Galicia, pero gustaríame moito. O que coñezo de Galicia son cousas quizás un pouco turísticas, como o Camiño de Santiago, o clima, pero ainda non tive a posibilidade de ir personalmente. Hola, eu son Arturo. O ano que vengo mellor podemos estudar alemán no noso instituto. Crees que nos pode ser útil no futuro? Hola, Arturo. Penso que o alemán será útil para ti porque é a lingua oficial en moitos estados, como a Alemanha, en Austria, en Suiza, tamén en Luxemburgo hai unha minoría, tamén en Liechtenstein, e en todo o mundo hai minorías alemães. Tamén ainda a lengua en obras científicas importantes. E se estarás interesado en obras como Ada Freud, todos son en alemán, tamén Kafka e outros. O país é interesante porque é casi tan diverso como a España. Se vas de Hamburgo a Mónaco, en Baviera, podes ver como a lengua alemã está cambiando de paso a paso. Hola Arturo, penso que estudar alemán será útil para conhecer e descubrir Alemanha, Austria ou Suiza, entre outros países nos que se fala alemán. Hola Arturo, o meu nome é Petra. Penso que é moi útil e importante aprender alemán, sobre todo cando ainda eres novo. Porque o alemán seguramente é unha lingua un pouco difícil, pero penso máis novo eres, máis fácil. Ademais, o alemán para Europa é unha lingua moi importante, non só se fala en Alemanha, pero tamén en Suiza, en Austria. Entón, podes aplicar a lingua en moitas regións. Sí, ademais é unha lingua moi interesante, temos moitos personaxes importantes e quizás un día tamén chegas a entender os textos filosóficos. Hola Arturo, vou contestar a tua pregunta. Pareceme unha boa idea estudar alemán porque sempre unha vantaxa ter coñecementos lingüísticos de alemán. Porque o alemán non se fala solamente en Alemanha, senón en outros países tamén. E en Alemanha temos moi boas relacións comerciais co estranxeiro, sobre todo con España ou Galicia, e por iso será unha vantaxe saber o alemán no contexto de atopar emprego. Que tal, son Erguín, recomendaríasnos visitar Alemanha? Que lugares son máis interesantes? Hola Erguín, sí, recomendaría visitar Alemanha, mas os lugares interesantes debes elegir tú mismo, porque a Alemanha é moito diversa, entanto, é moita naturaleza, o Wattenmeer e os Alpes ou outras cosas, cae no medio. Ou se estás interessado nas grandes cidades, seriam, por exemplo, Hamburgo, Berlim ou Mónaco, tamén Gladbach, mas hai moitíssimo. As ideias son moito diferentes das grandes cidades, oeste diferente do oeste, o norte do sul, deve ser o chilo, hai de todo. Hola, Erguín. Recomendaste en Alemanha visitar as cidades máis grandes? Sobre todo Leipzig e Hamburgo, que son moi bonitas,
Además, cuesta mucho, a diferencia entre el norte y el sur de Alemania, porque en el norte tenemos una costa muy hermosa, un terreno muy chan. En el sur tenemos montañas muy altas. Además, recomiendo probar nuestros platos típicos, como por ejemplo, tenemos muchos platos con carne. Hola, Erwin. Pienso que Alemania es un país muy interesante y que deberías visitarlo. Hay cosas muy diferentes que puedes ver en el norte. Hay las costas con mar, que también muy particular, quizás es muy diferente del mar que tienes en Galicia. Hay también partes muy bellas en el sur, donde vengo yo. Sí, son regiones muy diferentes, entonces con un pequeño viaje por toda Alemania puedes encontrar muchas, muchas cosas. Las ciudades que puedo recomendar más son quizás, obviamente, Berlín como la ciudad principal, la capital, pero también ciudades como Múnich, Colonia, Hamburgo, ¿qué más? Leipzig, Lipsia, obviamente, Dresda. Otra cosa que puedo recomendarte para visitar en verano es el lago de Constanza. Además, también llámase o Mar del Sur. Los huevos. Ok, chao. Hola, o meu nome é Lucía. Quería saber se coñecedes algún poema ou alguna canción galega. Atrevedes vos a recitala ou a cantala? Non fai falta que lle poñades melodía de Bach. Hola, Lucía. Já non sei moito da literatura galega, mas sempre recordo o Juan André de Teixeira, o Vasco Morto, o Vasco Vivo, porque a mí me gustou moito a historia que as viúvas tienen que pagar dos pasos para su marido-moto, algo así, o que puedes ir a San Andrés del Tejido como animal o como perro. Es muy interesante. Pero sé también que la historia de la literatura galega está muy antigua, porque también era muy importante en la Europa medieval. Era otra lengua de los trovadores, al lado de provenzal y otras lenguas, señor. ¿Qué hizo? Hola, Lucía. Voy a leer un poema de Joana Torres, de su obra Tempo de Día, que se llama Penélope. Declara o oráculo, que a dama do solpor e mar de mortos. Incerta, última luz, non terás medo. Que ramas de loureiro erguen rapazas, que cor malva se decide o acio. Que acabe sisas patrias e vendima, que amaine o vento beberás o viño, que sereas en voz a vela empaten, que un sumario de xerfa por los cons. Así falou Penélope. Existe a maxa e pode ser de todos. A que tanto novelo e tanta historia, e o tamén navegar. Hola, Lucía. Ata agora non conhecemos moito muy pocas, pocos autores y de música poco. Pero conocemos Marbella, el Pirin Pin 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 Pin, que nos gustó mucho, que fue muy divertido. Vamos a leer un poema de Díaz Castro, que se llama Penélope. Un paso adelante y otro atrás, Caliza. Y a tea de tus sueños no se mueve. A esperanza en los teos ojos se espreguiza. Ahora nos vuelve. Un grúa de navíos muy lonchanos. Se estrolla, o sono muy coma,
una uva. Pero tío, te envuelves en sabas de mil años y en sonos vuelves a escuchar la chuva. Tragarán los caminos algún día a gente que levaron. Dios es el mismo. Su covai y su coven. Jesús María. Toda cosa ha de pagarse el mismo. Desordenando los prados como son, o tiempo va de parga a pastoriza, vais enterrando suco a suco, o outono. De otro atrás, esto es todo, por eso.